Boas estresadas. Esta semana, no noso diccionario, imos a falar dunha palabra que empeza coa letra M, de mansplaining, buscando na Real Academia Galega, como sempre. Esta define como... Este termo non se encontra no diccionario. Bueno, pois imos a Real Academia Española, que a define como... La palabra mansplaining no está en el diccionario. A ver... Pensemos, tendo en conta que está en inglés, pois imos ao diccionario Oxford, que a define como, dice, da actitude dun home que explica algo a alguén, normalmente a unha muller, dun modo considerado condescendente ou paternalista. Este termo fíxese coñecido tras a publicación do libro Los hombres no explican cosas, de Rebecca Solnit, en 2014. Neste libro conta unha anécdota sobre un home que lle explica unha cousa. O tema foi un pouco como así. E de que tratan os teus libros? Bueno, eu escribo sobre este tema. Ah, pois precisamente, lin eu este ano un libro buenísimo sobre este tema que trata de tal e tal. E unha amiga dicíndolle, mira, que o seu libro e tal. E o rapaz seguía explicando e a amiga volveu a decir, mira, que escribiu no, era, e eso. Hasta que a cuarta ou a quinta se deu por enterado e parou de contar. E foi a raíz de aí que xurde o tema mansplaining. Así que men, home, explaining, explicar, home que explica algo. O que pasa que, de forma condescendiente, son algo rapazas cando estades nun ambiente entre colegas falando de algo do que controlades mogollón e vai o mítico gracioso e le dice o que la que decide e solta unha explicación de algo que vos xa sabedes. Bueno, mansplaining. A ver, eu son un home e explico cousas, pero non de forma condescendiente, ¿verdad? Espero que vos gustase este vídeo e vémonos para a semana que ven coa seguinte letra do noso diccionario. Chao!